Este rapaciño que no verce dorme y un carabeliño tremando la noite. Tremando la noite, no hay como él que o diga María, que o cante José. Jesús, Jesusinho, meu Deus pequechinho, que pañas en flores. Pago ante o corpiño, amor dos amores. Este rapaciño que no verde dorme y un carabeliño tremando la noite. Tan pequerrechiño, no hay como él que o diga María, que o anuncie Gabriel. Jesús, Jesusinho, meu Deus pequechinho, que pañas en flores. Maguanche o corpiño, amor dos amores. Moitas grazas. Como estades? Non se escoita nada. A ver, cativos e cativas, como estades? Ai, si, sí, con azos, con folgos, eh? Gustou vosa cantiga? Bueno, este era un poema de Pura Dora Vázquez, musicado por un dos grandes cantautores que existiron neste país, chamado Suso Bamonde, un dos primeiros en facer cantigas para todos vos, para os cativos, para os picariños, porque vos sodes todos e todas picariños. Si ou non? Sabedes o que é o picariño? Que? No, ti xa tes un libro, eh? Este é moi espilido. Este é o espilido. Que? Non, pero non é libro, eh? Iso despois. Que é o picariño? Un neno pequeniño, ¿verdad? Cativo, vale, un pícaro, vende pícaro. Ben, entón, imos facer outra cantiga, hoxe que estamos aquí, arredor neste marco incomparable, ¿verdad? Na natureza. Escoitade, ¿verdad? Escoitanse os paxariños, ¿sí ou non? Escoitade os paxariños, por aí. ¿Sí ou non? ¿Sí ou non? Bueno. Imos facer unha cantiga dun paxaro que é a anduriña. Sabedes o que é a anduriña? Bueno, sí ou non, máis ou menos. Fastidio. Bueno, pois imos con esta, anduriñas. Deixamos o noso amigo Cristian en Vigo, pero mira, por teléfono que fai. Anduriñas veñen, anduriñas van.
Andoriñas veñen, andoriñas van, fan os seus niños, logo criarán. Fan os seus niños, logo criarán. A ver todos. Pajariños novos pronto voarán. Pajariños novos pronto voarán. O seu tío tío, o seu tío chá. O seu tío tío, o seu tío chá. Todas esas palmiñas. Deixate meu neno, deixate arrolar. Deixate meu neno, deixate arrolar. Que as andoriñas logo chegarán. Que as andoriñas logo chegarán. Veña, palmiña. Paranxa rurru, paranxa. Paranxa rurru, paranxa. Cancións polo vento, elas cantarán. Cancións polo vento, elas cantarán. Veñas as palmiñas. Anduriñas veñen, anduriñas van. Anduriñas veñen, anduriñas van. Deixate meu neno, deixate arrolar. Deixate meu neno, deixate arrolar. Ahora sí, esas palmiñas que acabábamos. No quería batería. Bueno, muy gracias. Fala ti un poquinho picariño. Nos tamén somos picariños, eh? Un pouco máis grandes, pero... picariños tamén. Bueno, é un prazer, a verdad, cantar as cancións do maestro Suso Bahamonde e máis das maestras da poesía pura de Dora Vázquez. É un prazer, e aparte é un prazer con tantos nenos. Cantos dixeron que había hoxe? Cento e pico, non? É un luxazo cantar para cento e pico rapaces hoxe en día, porque non sei que pasa, non? Pero a verdad que é un luxazo e un placer cantar a xente nova a música e a literatura e a nosa lingua. A nosa lingua que sirve para todo, sirve para xogar, sirve para estudiar, sirve para mocear, e sirve para falar tanto cos papás, cos avós, como cos colegas e pos irmáns pequenos. Sirve para vivir. A lingua galega sirve para vivir. E a verdade é que é un prazer facer que algunha persoa, algún neno, o día de mañán se acorda de que ten unha lingua de seu gracias a xente que a levou adiante como Pura Dora Vázquez e como Suso Bahamonde. Así que vamos a cantarvos unha canción dedicada a vos que fixo Pura Dora. Non lembro a cal das dúas fixo esta canción, pero bueno. Que se chama Picariño. Aí vos vai. Thank you.
Picariño, que o mocho non lle tes medo. Non enredes de noite, deítate cedo. Picariño, que o mocho non lle tes medo. Non enredes de noite, deítate cedo. Non andes asexando por entre a sombra, que na rúa hai barbullos, ditos e cousas. Non andes asexando por entre a sombra, que na rúa hai barbullos, ditos e cousas. Picariño, que o mocho non lle tes medo. Non enredes de noite, deítate cedo. Picariño, que o mocho non lle tes medo. Non enredes de noite, deítate cedo. O sapo e as margaridas, a auga fronda, son as longas fantasmas que a noite poboa. O sapo e as margaridas, a auga fronda, son as longas fantasmas que a noite poboa. Picariño, que o mocho non lle tes medo. Non enredes de noite, deítate cedo. Picariño, que o mocho non lle tes medo. Non enredes de noite, deítate cedo. E conta cos máis bellos. Que a cotonía rolda polos toxares ata e que día. E contan os máis bellos que a cotonía rolda polos toxares ata e que día. Moitas grazas, moitas grazas. Que tal o pasades? Ui, xa outra vez abaixo, non? Que tal o pasades? Ai, picariños, con forza, con folgos. Veña, queredes unha adiviña para gañar un libro? Sí. Ai, eso gustou máis eso que a música, eh? A que sí? Pois vos ides a fastidiar, porque no libro hai música. Veña, vamos facer unha adiviña. Unha doada, sí? Unha doada, veña. Di así. Esta é moi doada, non? Sempre facemos esta. Bueno, que, veña, sí, que se xa doada. Sempre di doada, pero si é que lle chamas doado, tía. Porque faz cada unha. Dalle. Son animal vertebrado do home o mellor amigo. As veces son cazador e outras veces son ladrizo. É moi doada, é moi doada, é moi doada. A ver, Vai trocando. Di, desde aí, di. En galego, un can. Un aplauso. Forte, que temos gañadora. Como te chama? Esta non lle costou un can, eh? Non lle costou un can.
Foi moi doadiña, hoxe foi moi doadiña esta. Vale. Chegou, chegou da de viñas por hoxe. Bueno, vamos a cantar vosotros esto tamén. Vamos a chamar a Cristian a de Vigo a ver se nos fallas baterías. Vamos a cantarvos outro paxaro, unha guibota. Ah, e aquí queren máis libros, non queren canción xa. Vamos a cantarvos as guibotas, a ver se vos gusta. Esta hai que darlle, eh? Vamos a bailar todos. Polo mar azul, as gaivotas voan pola area clara. As gaivotas nadan polo mar azul, as gaivotas voan pola area clara. Levame gaivota da plumiña branca, levame na rolda contigo na sala. Levame gaivota da pouquiña branca, levame na rolda contigo na sala. A ver esas palmiñas todos, veña. As gaivotas nadan polo mar azul, as gaivotas voan pola area clara. As gaivotas nadan polo mar azul, as gaivotas voan pola area clara. Emborcallaremos os dous pola area, faremos buracos con auga salgada. Emborcallaremos os dous pola area, faremos buracos con auga salgada. Veñas as palmiñas todos. As gaivotas nadan polo mar azul, as gaivotas voan pola area clara. As gaivotas nadan polo mar azul, as gaivotas voan pola area clara. Levame gaivota da tupa branca, levame gaivota contigo pra praia. Levame gaivota da pluma branca, levame gaivota contigo pra praia. Así. Moitas grazas, moitas grazas. A min gustame especialmente esta que fixemos porque así, non? Teña aí batería, non? O disco é, sona diferente, sona pop. Ben, pop esponja. Sona pop. Creo que quedan un par delas, non? Un par delas. Non? Pois seguimos. Unha e acabou, dime por aí. Unha e acabou. Gustouvos? Si, sí, pasástelo ben. Moi ben. Coñecistes as cantigas de Pura Dora Vázquez, de Suso Bamonde, algúns gañastes un libro, e os que non, ou os mestres, despois poden mercalo. Así que, xa sabedes. Moitas grazas. Por certo, dixeron a Roda, somos tamén, bueno, sí, a Roda, vamos presentarnos polos nomes, Manolo do Pico. Eu son Alfredo Dourado.
E vamos facer unha muñeira tamén deste disco, unha letra para min das máis bonitas que tengo disco. Baila, baila, María, ven. Sales a cantar. Se algún sabe bailar muñeira, que quitar unha bosa. Espera. Que sabedes algún tocar a pandeireta? Alguna. Quen sabe tocar a pandeireta? Veña. María, ven para aquí, onde está? A ver, María, veña. Alguén sabe bailar unha muñeira? A ver, veña. A ver, escoitade, un momentiño. María vai a vir a subir a pandeireta, a tocar a pandeireta, non? Pero non vai a bailar tamén. A ver. María, queres vir? Non quero, bueno, nada. Por ali, a ver, vente ti, como te chamas ti? Sí. Tocar a pandeireta, queres? Vente. Veña. Un aplauso. Para esta valente, veña. Vamos a ponernos de pé que entra un artista no escenario. Chámase Sara. Un aplausillo para ela, veña. Peitaliños pillariñas, froliñas e foler piñas, quero dar yo neno de pisadas de ansos a piñas, e sorrisos e raíñas, quero dar yo neno de quero dar yo salir caira, o piña que na mazaira, a xexa para o neno de e un silbar un par de aliño, unha mamola un carriño, unha estrelinha do feo, pra que enrede o neno de pitaliños, pillariñas, troliñas e polerpiñas, quero dar yo neno de pisadas ansos a piñas, e sorrisos e raíñas, quero dar yo neno de a ver esas palmiñas, todos. Quero dar yo saliz caída, bombiña que na mazaira, a sexa pra o neno de e un xilgar un par de aliño, unha mapola un carriño, unha estrelinha do cero, pra que enredo neno de pitaliños, pillariñas, froliñas e folerpiñas, quero dar yo neno de pisadas de ansos a ciñas, e sorrisos e raíñas, quero dar yo neno de quero dar yo salitaira, con piña que da mataira, a xexa pra o neno de e un xilgar un par de dalí, unha amapoula un carriño, unha estreliña do ceo, pra que enredo neno de Pra que redonero de. Forte ese aplauso. La cara. Un libro pasado. Muchas gracias.